22 concellos en toda Galicia de menos de 50.000 habitantes, entre os que se atopa tamén o de Muros, beneficiaránse dunha achega da Xunta para realizar unha auditoría na rede de saneamento que permita detectar vertidos e infiltracións, co fin de gañar en eficiencia na prestación do servizo e contribuir así a mellorar a calidade das augas. Esta mañá as conselleiras de Infraestruturas e Mobilidade, Etel Vázquez, e do Mar, Rosa Quintana, achegábanse ata este municipio para presentar alí esta nova liña de axudas, na que a Xunta prevé investir un total de 300.000 euros. Evitar infiltracións á rede de saneamento, esas infiltracións que ao final provocan vertidos e tamén provocan incrementos dos costes enerxéticos, polo tanto evitando estas infiltracións significa gañar eficiencia e gañar calidade nas augas. Dende a Xunta de Galicia sacamos esta orde de axudas por 300.000 euros, a primeira orde de axudas que sacamos, 300.000 euros. Que este é un concello onde o marisqueo é unha actividade fundamental para os nosos veciños e, polo tanto, ter unha boa calidade de augas significa que temos unhas melloras en todo o proceso productivo do que ten que ver cas ameixas e os berberechos e con todos os produtos que salen do mar. A alcaldesa Inés Monteagudo valorou moi positivamente esta achega que lle permitirá ao concello detectar deficiencias na actual rede municipal e así poder corrixilas e evitar vertidos ao mar. É verdad que necesitábamos dese plus, dese documento que nos permita digitalizar todo o que é a rede de saneamento, identificar ben as problemáticas nos puntos e poder actuar dunha forma máis eficiente e optimizar as nosas actuacións nese sentido. Escollemos hoxe a parroquia de Esteiro para facer esta presentación, porque é unha zona que nos interesa especialmente, ten un plan de explotación recente de marisqueo que está funcionando ben e queremos mellorar a calidade das nosas augas e que esos postos de traballo se manteñan e se incrementen de ser posible. No caso de Muros, a axuda ascenderá a preto dos 12.500 euros.